Benvidos a Historia ten voz, onde viaxaremos no tempo para coñecer figuras fascinantes que cambiaron o curso da historia mundial. Hoxe, a nosa máquina do tempo levarános a Italia do Renacemento, unha época na que a xente redescubriu a súa paixón pola aprendizaxe, o descubrimento e a innovación na arte, a ciencia e a vida en xeral. Alí coñeceremos a Galileo Galilei, físico, matemático, astrónomo, un home tan curioso que cambiou para sempre a nosa forma de ver o ceo. Só teño que poñer a máquina do tempo no ano 1609 e xa estamos! Ben, deixádeme contarvos sobre el polo camiño. Galileo naceu en 1564 en Pisa. Exacto, a cidade famosa pola súa torre inclinada. Seguro que xa a viches antes. Nesta época, a mediados do século XVI, houbo un grande progreso. Os exploradores navegaron por mares descoñecidos. Os artistas pintaron obras inmortais e os científicos comezaron a poñer en dúbida ideas antigas. O pai de Galileo era músico e matemático, e grazas a isto aprendeu a amar estes temas desde moi novo. Sabías que Galileo comezou a estudar medicina na Universidade de Pisa, pero axiña descubriu que iso non era para el? O que realmente o fascinaba eran os números, os experimentos e as estrelas. Xa case chegamos. Ben, estou aquí. Pisa cheira a pan acabado de cocer e queixo parmesano. E non almorcei. E ali está, rodeado de instrumentos, libros e imaxes do espazo. O gran Galileo Galilei. É un placer coñecerte. Benvido, viaxeiro do futuro. Gustaríache mirar o ceo comigo a través deste telescopio? Asegúroche que nunca o volverás ver do mesmo xeito. Por suposto. Pero, primeiro, podo facerche unhas preguntas? Teño moita curiosidade por esta época e pola túa vida. Por suposto, mociño, por suposto. Pregunta, e cando rematemos, miraremos as estrelas xuntos. Galileo, contanos, como foi a túa infancia? Son o maior de 6 irmáns. Desde pequeno, gocei construindo cousas, facendo experimentos e observando o mundo. Tamén herdei o amor pola música do meu pai. Encantábame tocar o laúde, ese tipo de guitarra tan particular. Gustábame moito máis que estudar, así que o meu pai reñame por iso. Comecei a estudar medicina na Universidade de Pisa, pero axiña me decatei de que a miña verdadeira paixón eran as matemáticas e a física, así que cambiei de especialidade e logrei graduarme. Entón, eras curioso e un pouco traveso mesmo desde neno. Como continuou a túa historia despois de graduarte? Ben, fui un profesor na Universidade de Pisa. Alí, propúxenme que nas miñas clases nunca aceptásemos nada como verdadeiro que non tivese unha explicación ben razonada. Parece difícil, pero en realidade é moi sinxelo. Creo que nada debe aceptarse como verdadeiro se non ten unha explicación lóxica e verificable. Moitos criticáronme por iso. Sabes que, Galileo? Ese pensamento teu que criticaron é agora a base do método científico. Que che parece? Que é, meu querido viaxeiro? O método científico é unha forma de aprender sobre o mundo. Primeiro, observamos algo. Despois facemos unha pregunta. Despois probamos ideas con experimentos. E finalmente, vemos se a resposta que atopamos é correcta. Incrible! Que maravilloso! Sabía que esa era a maneira correcta de estudar o mundo que nos rodea. Verás, querido mozo do futuro, chamáronme tolo por moitas cousas, pero seguín pensando e investigando. E a que outras dificultades ou críticas te tiveches que enfrontar? Moitos. As miñas ideas chocan de fronte co que ensinan as autoridades desta época. Por exemplo, din que os corpos caen máis rápido se son máis pesados.
pero eu demostrei que isto non é certo. Todos os obxectos caen á mesma velocidade se non hai aire que os free. Ese o famoso experimento da torre inclinada de Pisa? Algúns din que deixei caer 2 bolas de diferentes pesos desde o alto da torre e que golpearon o chan ao mesmo tempo. Non direi se o fixen para evitar meterme en problemas, pero si podo dicir que demostrei que o peso non cambiaba a velocidade da caída. Vaites, que interesante. E logo chegou o teu telescopio. Sí, non o inventei, pero mellorei no moito. Con el, descubrín que a Lúa ten montañas, que o Sol ten manchas escuras, que Venus ten fases e que por iso vemos diferentes porcións iluminadas polo Sol e que Xúpiter ten 4 lúas. Iso demostrou, escoita con atención, rapaz, que a Terra non era o centro de todo, como moitos crían. Iso debeu causar bastantes problemas, non si? Exactamente. Apoiar a teoría de que a Terra xira arredor do Sol levoume a chocar coas autoridades religiosas. É demasiado revolucionario. Tiven algúns problemas. Acabei indo aos tribunais e obrigáronme a quedar na casa. Tampouco me permitiron seguir difundindo as miñas ideas e descubrimentos. Pero sempre crin en Deus e tamén na ciencia. Que coraxe! E ademais do telescopio, que outras cousas descubriches ou inventaches? Estou orgulloso de ter creado o compás xeométrico e militar, que se usa para cálculos complicados, como medir distancias ou planificar o fogo de artillería. É como unha regra especial que che permite facer moitos cálculos sen usar papel. Tamén escribín libros que explican o movimento dos corpos e como funciona a física, ofrecendo unha nova perspectiva para esta época. Tamén creei o termoscopio, que serve para mostrar os cambios de temperatura. Non si? Sabías que o teu termoscopio foi a base doutro instrumento do futuro chamado termómetro? Certamente tes moita influencia no mundo no que vivo hoxe. De verdade, incrible! Estou moi feliz de saber que os meus descubrimentos contribuíron ao avance da ciencia. Moitas grazas, moitas grazas. Se o meu pensamento contribuíu ao avance da ciencia, entón todo valeu a pena. Creo que son eu quen debería darche as grazas, Galileo. Dime, que mensaxe lles enviarías aos nenos do meu tempo? Diríalles que nunca deixen de observar, experimentar e facerse preguntas. O universo está cheo de misterios e cada un, se resolve, pode levarche a descubrir algo novo. Tamén lles diría que non teñan medo de cometer erros. Nós tamén aprendemos deles. E por último, crede en vos mesmos e nas vosas ideas. Non vos rendades se os demais non vos entenden ao principio. A verdade sempre atopa un camiño. Moitas grazas, Galileo, e grazas polas túas maravillosas contribucións. Encantoume falar contigo hoxe. Antes de irte, temos que ver as estrelas. Certo, que emocionante. Mira, esas son as 4 lúas de Xúpiter. 1, 2, 3 e 4. Caramba! Gran Galileo, grazas por mostrarme un pouco do teu fascinante mundo. Boa viaxe, amigo viaxeiro. Espero ter despertado a túa curiosidade. Lémbrate de min cada vez que mires o ceo. Hoxe coñecemos a Galileo Galilei, un personaxe moi curioso desde moi novo, que creceu no Renacemento e se convertiu no pai da ciencia moderna. Este gran inventor enfrentouse a grandes retos, pero grazas á súa forma de pensar, cambiou a historia para sempre. Grazas por acompañarnos nesta viaxe ao pasado. Pronto coñeceremos a outro personaxe que deixou a súa pegada. Non perdas o seguinte capítulo de A Historia ten voz.